Bueno, o primeiro que aprendín a traballar, como nas aldeas, pois foi a ir lavar a roupa ao río, a cuidar dos meus irmáns, a ir o menos posible á escuela, aunque intentaban que fora todo o que se podía. Emigrei, estuve 4 anos en Alemania, caseime con 17 anos. Bueno, iba a facer 18, faltaba pouco. Faltaba pouco. E, bueno, estou moi ben, traballei, aprendín a coser cando, eso, con 14, 15 anos. E despois, na migración, pois, cosía algo nas horas libres, e nació un neno ali, un fillo que teño, e traballaba limpiando en casas. En casas, como digo eu sempre, nunca vas facer limpieza a casas pobres. Eu iba a casas que aprendín moito, de algunhas, de outras teño moi mal recuerdo, pero da maioría sí que aprendía moito da xente. Eu non sabía falar casi nada. O mes e medio de estar ali tuve que ingresar no hospital e aquilo foi un martirio, unha cruz, non sei o que foi, porque horrible. Eu recuerdo que teño, operaronme de apéndice, eu recuerdo que teño, que non van nada ao caso que estamos falando, pero bueno, vamos falar. Todo ben ao caso. Parece ser, as cousas tampouco eran en Alemania como son aquí agora, nin como son en Alemania agora, non había tantos adelantos. Eu puxenme mal no traballo, levaronme para casa, da casa xa ao hospital, bueno, sin facerme moitas pruebas, parece ser que non daba despertado. Eu recuerdo que teño que me ataron, deitada nunha camilla, sujetaron as mans, e eu dixenlle, pero no meu idioma, que eu non sabía, non me atedes que non me movo. Pero pincharonme no brazo, ese recuerdo teño, mas ver un reloj grande, pincháronme, eu picoume a nariz, e eu xa, se estivera sin atar, xa iba a tocar a nariz, claro. Eles tiñan razón no que estaba facendo. Pero tardei moito, parece ser que tardei moito en despertar. Bueno, creo que o pasaron, estaba o meu pai, mas o meu home, e creo que o pasaron bastante mal, porque, bueno, pensaron que non salía daquela. Pero despois pasei moi mal eu, porque non estaba na planta que me correspondía, había 2 nenas, que non sei de que estaban, pero elas tiñan unha energía, e eu parecía un trapo na cama, e elas con unha energía que non vexas, era de inverno, pero estaba un día así de sol, e con un espello, traíamos, non sei o que estaban facendo, facían o reflejo nos ollos. Mira, eu estaba tan mal que só soñaba con beber nunha fonte, eu tiña sede, e viña a enfermera, pasábame un agua aí polos labios, bueno, iso era horrible. Mira, odiei aquelas nenas, cousa que a min que me encantan os nenos, que disfruto con eles, e que sempre estuve rodeada de nenos, pero cando estás mal. Odieinas. Cambiáronme da habitación, porque outra cousa que me pasou coas nenas, eu non entendía nada do que me decían, pero traíanme un medicamento, explicábanme que tomara, se era... Non me podían dar nada pola boca, e deronme un supositorio para comer, cando me quitaron o dei dos brazos. E eu fixen isto, abrí o supositorio. As nenas non esperaron máis, marcharon correndo, eu quedei a gusto, que suerte que marcharon. Pero que pasou? Foron avisar a enfermera que eu que comera o supositorio. Eu, mentres que elas marcharon, puxen, e quedei igual tranquilo. E nesto empeza a entrar unha enfermera, atrás dun médico, mira, pois esta xente que lle pasou, que pasou? Claro, que ten que ser moi difícil cando non sabes. É que eu non sabía nada o que me dicían. Mira, volveronse locos. Ali había un señor que era suramericano e falaba, pero estaba ese de día libre, pois tiveron que buscalo. Apareceu o señor, pero eu levei tantas voltas, e fixeronme tantos maneos, e eu non podía comigo, e tanta xente do redor que eu dicía, eu volveme loca aquí, porque eu só quería que viñera papá, que era o único que sabía falar algo. E cando entrou ese señor pola porta, que eu estou vendo que teña a imagen dele, e dime, que hizo con... Donde puso o supositorio? E eu, no cu. Así, tal cual. E notei que fixeron todos.
explicoume todo o trauma, e dixo, mira, se non me quitan daqui eu moro, deixenlo a ele, o outro día quitáronme dali. Levanme para unha habitación que había 6 camas, eu estaba nunha, ao lado da ventana, moi ben. A 7 da mañá ou 6:30 entraba unha enfermera á porta, entraría unhas veces, non me acordo, pero bla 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 bla, que eu non sei nada o que dicía, e dali a un pouco traíanlle unha taza de sopa ou caldo limpio, casi a todas, a mí nunca me traían nada. E eu despois xa empezaba a necesitar algo de líquido. Traían o desayuno, poñían un molí na mesa e eu, sí, pero a esa hora, como ali empeza todo moito máis cedo, empezaba. E un día que o papá dixo, bueno, claro, papá, quería... E o papá, a min aquí trátame mal, eu quero ir para casa, porque ven unha por aí, e non sei que día, despois as outras traenlle unha taza de... Eu quería algo, e a mí non me traen nada. E que la papá preguntou, e que ela nunca di que quere, como eu vou dicir que quero se non sei o que me digo? Mira, pero non se preocupaban, non lles... Pois tampouco se preocupaban. Ten que ser bastante. Tócache traballar, andei ca máquina do tos, andei ca máquina do lombo, cada madeira... Fun moi fuerte, para todo eso sí que fun. O sea, que traballases fora da casa. Non, na casa, na miña casa. Pero como o meu home quedou cego, había que facer. Miña nai enfermou de Alzheimer, tuvo na 13 anos encamada. Un Alzheimer destes que quedaches vegetal. O sea, que os teus pais tiñan leiras e eso... Sí, non eran, como di aquí Mari Carmen, labradores, éramos máis ben... Sí, que tiñan leiras. Sí, alguna... Sí, leiras que tiñas 4 ou 5 vaquiñas, o que había antes, o leite, un cucho... Meu pai xa nada porque levou o accidente, aparte que xa morreu moi non. E depois quedou miña nai, pero bueno, nós despois tamén vamos quedar cego e claro, eses 2-3 anos que non sabes o que vas facer da túa vida, pois tiña que, claro, facer cisterna, tratores, surro, iba a cortar a erva ca máquina do toso, e fun po monte coa máquina do toso. Ibas co trator? E cando me espetaba ca máquina do toso nun pino, nun arbolito, e non salo daqui. É complicado, sí. Claro, porque as máquinas, tens que meterlle a marcha atrás a sacala, que se a queres sacar con trepeito non sale. Ás veces viña o meu home, sin ver, levaba comigo e dicíame, ahora, manéjame de aquí e sácame de aquí. E bueno, era unha película, vamos. Porque el que facía antes de... El quedou cego, ele estaba, ele tuvo en Suiza, bueno, pero pouco tempo, 6 meses. E depois casámonos a todo e xa quedou, estaba na construción, pero xa quedou cego. Deulle unha enfermedade destas raras. Foi unha enfermedade? Sí, foi unha enfermedade. Non sabía que fora unha enfermedade. Sí, foi unha enfermedade, sí. Unha enfermedade que eu sei que ainda ten a miña filla ouvides. E lle descubriron agora unha ouvides con unha enfermedade BC. E afecta a piel, a vista, a cabeza, discasión, os huesos, é onde máis afecta, ela afectou a vista. Claro, pode afectar unha cousa así concreta, pero esas 3 partes son as que máis afectan. Fomos a Barcelona, todo eso, pero nada, non houve. Porque hai, normalmente así das enfermedades raras e así, hai asociacións e cousas, non sei se hai desa enfermedade. Home, imagínate os anos que hai, que 68 horas, non sei, tiña 28, non sei, debe haber 30 e pico anos daquela. Mira que non miramos a médicos, Santiago, Barcelona, Madrid, pero nada, non... Nin hai ainda, hoxe, porque... O choio é que, vamos a ver, a luz non pasa para dentro, as venas non ten riego, e a luz non nos sale, entranos, e os médicos, a luz entranos para dentro, entonces ti eso está todo destruído, atascado, entonces non che entre a córnea que tes todo. Bueno, toca traballar, tocou... Moito traballo, non? Vou traballar. Cando íbamos á Coruña, pois bueno, quedou miña nai cos rapaces que tiñan daquela
5, 6 aninhos, 6 anos, 7. Pero depois de non nos lo ofreceron se queríamos vir para aquí, para máis cerca, que viñéramos probar, pois facía unha ruta, pero claro, depois tiña que ir conducindo, porque hoy non vía. Tínhamos que deixar nos bares, recoller. E así, pois nos foron indo granitos. Porque ti acompañabas a él, non? Eu tiña que acompañar, entrar nos sitios, coller o copón, deixalo, el viña comigo. Estaba nun puesto ali na caixa, íbamos para Vallo, que era onde estaba, poñíase ali nun puesto na caixa en Vallo, pero para manejarse solo, entrar co coche, eso non. Porque está cejo total, vamos. É así. E agora jubilados. E agora jubilados, eu que día que me maricaron, cuidar algo do neto, vou 2 veces a semana, porque vai para a guardería, pero 2 veces di má abuela, vente, así non me adruco tanto. Onde vive? En Carballo, ali na calle Fomento. Vou 2 veces leválo ao colegio polas mañanas. E digo, non me adruco todos os días, porque son de marcha a 7:30, traballar, máis ao pai. E digo, todos os días non me fajas madrugar. Vente, abuela, cando vas ver? Dime cando vas ver. O mellor vou o luns ou jueves ou cada vin tampouco tamén me fajas xeito. Aunque el vai me contento para a guardería, má para todo, nunca tuvo problema. Xa, pero tamén lle gusta o mimo dos Sí. abuelos, e os abuelos tamén nos dan... Sí, además por non... Sempre lle gustan os abuelos. Además por non madrugar tanto, porque ele é moi dormitón. E ele estar 5 minutos aproveitado máis na cama, encántalle. Abuela, cando vas ver? É bueno, unha historia. E agora, aparte de o neto, tampouco te preguntei, facedes algunha actividade, alguna cousa para pasar o tempiño? Non sei, Actividade como? Algún hobby, facedes alguna cousa? Queres que che diga unha cousa? Que non me chegan as horas a nada. Digo a verdade, Bueno, porque vos faltan moitas cousas tamén. Mira, eu levanto máis 8. Casi todos os días, podo dicir, durante o ano, porque se me quedo, se me amorriño na cama, despois non me levanto. Porque me conozco e eu teño que ter actividade. Eu levántome, primeiro, entras no baño, tal, desayuno, sí, desde que me jubilei, desayuno, lendo periódico, relajadamente. Bueno, pero despois empezo. Tamén da coso algo, fago ainda así algúns arreglos, ou pos netos, ou para, bueno, sempre teño así algún... Recaindalos e escosendo. Sí, é que me gusta moito. Gústame moito, e relájame moitísimo, sabes? Eu vou para a habitación, onde teño as máquinas, a plancha, teño outras máquinas, que como se fora unha profesional, vamos. Pero como as tuve que ter, pois... eu ali, se algún día estou así debaixo da moral ou estou cansada ou tal, eu vou para ali en vez de ir para a sala. Eu ali estou a gusto, sempre teño algo que facer, se non teño, invento, vou ao armario, pois isto hai que dar unha volta, esta chaqueta non sei que, pero sempre teño tamén algo. Despois apúntome a canta cousa hai. Eso me refería. Despois non me chega o tempo. Pero apúntate a cousa... Pois mira... Ele é presidente da asociación. No, o presidente é Suso Pintor. Da lucha contra o cáncer. Daí sí. Daí tampouco son a presidenta, porque é Delmira. Bueno, pero Delmira agora... Claro, bueno, pero o nombre está o de Delmira. Eu levo eso. A gestión. Traballo aí. Non sei como estará, vente pouco non veixo. Delmira, está ben. Delmira era unha boa, se estivera ben, era unha persona boa para estar aquí. Era boa. boa. Hai pouca xente, chamamos, teño a Lola de Nela, que está vivindo, teño a Torre de Nogueira, non sei se oiches falar das Torres de Nogueira. Non, Vale, pois é o patrimonio noso, ela son propietarios dela. Entonces, funa para que viñera, para contar a súa historia, porque ela viviu nas Torres de Nogueira, como se fixeron con elas. Vai vir outro día hoxe, non, porque está en casemente. A xente casemente. Tiña tamén unha señora que cuidou a Asunción Antelo, que foi aquí unha
a nosa artista que temos, poeta, escultora e todo, pero bueno, teñen tareas e mira xente, parece que lle costa, pero bueno, esa Lola vai vir outro día. Pois eu, mira, estou na asociación de veciños, agora non son catequista, que ve. Estou na asociación de veciños, que non é o presidente é Suso, pero Suso, tes que ir a... Non, vai ti. Sirvamos un chocolate, que podemos estar así un... Eu hoxe non tomei café, que idea de tomar... Ai, pois que rico, un chocolate, por favor. Pois eu vou por os prender, vou por indo, vamos. Eu agradeço, pero non podo. Non podo tomar leite, pero... E café podías? Tampouco. Vale, porque outro... Bueno, é que outro día trouxe un café e nadie o tomou. Eu non levo café. Tes auga, vale, pois... Sí, puxen aí. E apunteime, bueno, aquí tamén me apunto ao que hai. Sí. E apunteime agora a teatro. Porque iso é unha espinilla que teño clavada. Sí, porque me gustaba moito ver cando os nenos... Temos un local ali en San Pai, na miña parroquia, e ten así un sitio con cortinas, xa cando eu era nena, ese local xa facían ali cousas cando eu era nena. E seguíamos facendo, e temos feito cousas preciosas aí. E a min, eu sigo tendo a espinilla esa, agora... Pero porque iso venche de cando facías cos nenos? Ou quedouche o... Ou xa vende antes? De antes, eu cando era nena, creo que non actuei nunca. Pero eu sempre estaba onde había algo, sempre estaba no medio, facendo así alguna cousa. E agora surgiu eso que hai en Carballo, creo que van a chegar en Verdillo, por exemplo, mira, mentres que en Coristanco non lle den forma así a algo así, voume apuntar. E ao mellor o próximo jueves, empeza, pero o próximo jueves outra señora de aquí que vai ir, non pode ir, vamos a empezar as dúas xuntas. E a ver, pois é unha experiencia máis. Claro que sí. O sea, eres un profesor ou unha... Sí, hai unha chica que se chama, non sei que pasende, non me acordo o nombre. Pero que vas facer? Que vas? Teatro. Hai teatro. Non vou facer nada. Vou para ali, como vim agora para aquí. Vou pasar 2 horas. Pero será esta asociación que hai... Que está en Verdillo. Non. Non, eu digo, hai unha en Carballo. Sí, pero creo que é a mesma chica que o leva. Pasa que creo que nos vai meter no grupo de Verdillo. Bueno. Non me recordo agora o nome porque iban as nenas de miña sobrinha. Esta que a que organiza algo ou a que leva algo é filla do médico do pediatra de Tasende. Me dixeron, creo que se chama María. Eu non conozo a ela, ao país. E a ver, ao mellor, pois... Seguro que me ven. Eu, a verdade que non me aburro nada, non me echo as horas. Xa veño, non. E ti estes faz cousas, tamén pasaron? Non. Tamén non te tempo a nada? Non, además como home tamén... Por non deixalo tamén solo moito... Antes iba a dar o paseo e andaba el, pero agora colleu no bus, caí unha vez e rompí unha perna. Mira que os anos que leva cego nunca lle pasou nada, hasta ahora este ano pasado. E depois veu o bus que dá ele a volta, que van facer o recorrido, e colleu no co espello e tirouno, e levou un golpe na cabeza, e colleu tanto medo, que agora... Mira que iba a casa a nai tamén morreu agora hai ano e medio. E bueno, ele antes iba todos os días, mañán e a tarde, colleu a súa vara e agora non quer ir, colleu un medo impresionante. Entonces, bueno, agora queda, non pasa nada, que queda solo, depende, se máis cerra ventanas, vai aos rachóns, para a cociña, sí, pero, bueno, eu fui a Pilates, sí, porque eu operei da columna. Teño todo atornillado aquí, seguro, con 8 tornillos aquí na espalda. E entonces fun a Pilates unha temporada e tal, pero tamén tiña unha hora que tiña que vir ás 8 da noite hasta as 9, e eu poder facer que a cena e todo.
claro, non estamos tampouco cerca. Ao mellor estiveramos as cousas estiveran ao mellor máis cerqueiras, pero eu o coche, vir e tal, ao mellor estás, cambia, ahora vai, ahora vente, eu, ai, Dios, por Claro, favor. que aquí, bueno, aquí... Claro, que vivimos nas aldiñas hai que desplazarse, eso está claro. Hombre, todo E hai que amante. perder a costumbre de facer a cena. Hai que perder a costumbre de facer a cena. No, mira. No, Ainda non vai pola cena, pero... Nós agora non facemos cena. Eu non estou de acuerdo. Eu tamén cena prácticamente non fago, Pero eu non aproveito do mediodía Que cousa máis bonita é que sentarse a mesa e comer. Polo menos eu. Pero comer comemos, pero a cena non se Así di o fai. meu fillo, mamá, non fagas de cenar, a mellor queda un guiso de Si medio... sacas calquera É fiambre, E di, non fagas de cenar, pero resulta que despois, o día que a mellor... Mamá, cae de comer. E joder, Inés, acabas de que non fagas de cenar. Claro. A neveria abre 50 veces. Sí. Están sempre as mesmas cousas, porque daqui a unha hora non que entra nada. Si hai moito conflito, Non, pero é a obsesión, porque xa vai cedo para a cama. O rapaz, un fillo, pode ter 39 anos, muller. Está solteiro, falta... El vai traballar, ven, ás 9 xa vai para a cama. Mira a tele na cama e vai... Pero desde que nós cenamos moi cedo, ás 8 menos cuarto, así estamos cenando. Comamos, pouco ou moito comamos. Pero algunha vez que ao mellor algo vamos a comer. Mamá, esta noite non deberíamos comer. Isto tal non deberíamos comer. Digo, bueno, se cara pos algún día, pois picamos un pouco queixo, un pouco xamón do que hai, un yogur, unha maza. E di, mamá, non hai nada de comer. Me cago. É lo que hai de cenar, é que hai de cenar. Eu gostei moito a ensalada. A mí, máis ao meu home, xa nos fai un pouco de daño, non? No intestino, na tripa. Pero, pois unha ensalada, tens que dizer, mamá, unha ensalada a noite, chega, botas aí algo tal, unha ensalada. O día que dis que fai ensalada, di, mamá, non hai outra cousa que comer. A porta de nevera, 7 veces, salí ao salón, hai chocolates, hai galleta, a veces que de galletas cae ali do nena, dir, cando veñe Alex, hai que mandarle todo paló, todo paló, non quero ver isto aquí. Sí, porque ele non quere, pero é como un... Pero si está aí... Sabes, é isto de ansiedade, algo de... Vou mirar, mándalle todo, non deixes nada aquí, E pero depois se abre porque non hai nada, xa estou a gusto. Xa non penso en que eu vou comer. Bueno, será que esconde e no outro lado. Non, eu escondo nada, cando acabe. Non salir así no macho. E eu tranquilo que así que acabe, porque no verán un neno está elo. Cando colle as vacacións, pois ven para a lúa. E se cara sempre tes alguna cousa de que lle guste, depois vai para a lúa, queda. E di, ainda están aquí estas cousas. E colle unha. Mándalle para a lúa. Cando veña o neno o fin de semana, mando, non, xa se acaba este. Mira, que vos iba a decir? O que estuvemos falando outro día, despois das ruadas e das coisas, vos tedes recordo desto? Participabades ou acordades vos de ir ou cando era porque isto agora xa é de outra maneira, non sei se desto algo... Eu non sei se acorda, pero eu acórdome de oírlo e de empezar, por exemplo, con isto do Antroido, da nosa parroquia, empezar a facer o sábado, sempre facíamos en San Paio, no noso local, sempre facíamos un sábado de Antroido, xuntábamos pola tarde, os veciños, si, á tarde noite, e o presidente, que era Rodríguez, pois un día dixo, se trouxéramos unhas filloas, e estamos falando desto hai moitos anos. Empezamos a levar unhas filloas, despois levábamos orellas, despois xa levábamos carne de cocido, pero todo iso preparábamos os directivos da asociación. Unha facía filloas, outro facía orellas, outra facía carne, comprábamos uns barriletes de viño e, bueno, xuntábase ali a xente. E despois que terminaban con regueifa, os que eran así máis maiores, bailando, poñendo unhas cintas de música. Foi todo avanzando un pouco, e despois, incluso unha vez houbera un grupo, fora xente bailar, así, a 2 ou 3 anos, que iba xente, incluso algunha vez que salían da festa que había aquí, iban para ali bailar, pero, bueno, todo se foi
acabando. E por que, crees? Pois, por qué? Porque económicamente non podes pagarlle a un grupo. Porque a xente empezou a ver moitas cousas en todos os sitios. E daquela, pois xa, bueno, ou que pasou algo que non tal, e este ano non podemos facer polo que sea. E facémolo hasta antes da pandemia. Despois empezamos cos nenos. Aí a nai de Carmen, a máis... Bueno, eu falo da nai de Carmen porque a Carmen é a compañeira dela de aquí de traballo. Organizábamos pola tarde e ás 4:30 que os nenos foran para ali. Facíamos xogos, e xuntábamos moitos nenos. Que dicimos que non hai nenos, pero había moitos nenos. E despois dábamoslle merenda. Levábamos, pois, había unha facía filloas, outra facíanos unha tortilla, e comprábamos algo, e pois comprábamos chorizo e pan, e a veces tamén nos daban pan. Que facíamos eso así, os nenos pasaban genial, despois terminamos por non facer a noite, porque, bueno, a xente maior tamén foi, por desgracia, fallecendo, e, bueno, quedamos, pero era unha cousa que non era un lujo, que non eran uns disfraces, íbamos todos disfrazados, non eran uns disfraces destos de pasarela, pero moi... A veciñanza, disfrutaba. Eso. Pasábamos genial, ali, Indalecio, dos ónibus, o Mahome, Luciano, o taxista, disfrazados, e con tacóns, e vestidos, e... Sí, que te rís, que o pasas ben, que... E iso, algunha señora dicía: temos que volver a facer como se facía antes, nada de traer grupo de música, facer como se facía antes. Pero claro, esa xente foi indo, hoxe a mellor está ben, pero pode que ben xa non pode. E sí que contaban que se xuntaban así, que bailaban, e cantaban e tocaban a pandereta. Que na nosa asociación tamén houve nenas que tocaban a pandeireta, a gaita, si, tivemos bastantes nenos en grupos, e eu, se miro para atrás, dame moita pena que eso se perdera. Xa non digo as cousas de cando mamá era xove. A mí o disfrace que máis me gustaba é o que se vestían que xente de maior, que roupa de maior os nenos. Eso era... Un traxe un neno con traxe dun abuelo, metían un feixe de palla aquí no lombo, e despois viñan polas portas, e tocabanse para que lle deras algo. Unha canción, eso, digo, eso. Si, porque viñan e dicíanlle as personas, a ver, veña, pero se queredes algo, hai nos que... E os que digo, bueno, matábanos, oxe, bailábamos, tocábamos, o que se ve. Pero eso por aquí non facía o meu fillo, malos nenos. E eu tamén te feito na parte. Claro, pero agora xa non fai, se hai un ou dous que veñen... Pero agora, o que falábamos o outro día, tampouco nós antes xuntábamos moitos, e íbamos a todos os lados e podía salir. Eu desde os 6 anos andaba por aí polo mundo adiante, e como podía. Agora, tivos un neno de 6 anos, e xa non deixas nin podes nin nada. Eu tiño así no grupo de monitores e xa non saben andar entre erva, como nos antes subíamos nos xa digo, iban disfrazados de todo, uns tajales dunha abuela, uns zapatos largos, os meus tamén, mamá, buscame un grande, eles pequenos, os pés chegaban adiante da cabeza, e a min eran os disfraces que máis me gustaban, porque iba a ir comprar un disfraz aos chinos, non me facía gracia nin nenos por aquí, pero na nosa edade nenos non había chinos, non había eso, era zajalas, un pantalón. Eu no meu grupo, as da asociación, éramos unha pandilla, que algunhas ainda seguimos, pero despois unha é amiga da outra, xuntábamos unha pandilla, e ao mellor botábamos unha semana cosendo disfraces para todas, para ir despois por aí, íbamos por aí. Comparsas. Si, e aquí en Cristanco, unha vez fomos de nenas tontas, outro día de non sei que, sempre ganábamos algo, pero non era polo ben que facíamos, porque sempre habías conocer algo, sabes? Unha vez
porque tamén estivemos na comisión de festas durante 13 anos. Non che digo eu, que me meto en todo. É unha vez... Todo onde non se gana nada, si pasábame a mí. Non, onde gastas? Onde gastas? Unha vez había aquí no pabillón baile, concurso de disfraces, e nós tamén fomos. E o xurado eran os da orquesta. Os da orquesta conocíamos nós para San Pai moitas veces. Hombre, que se non nos dá premio, pois a ver. E bueno, pero pasábase ben. Pero pasábase ben. Que tampouco era unha cousa de dicir, pois dabanche un premio, eu que sei, unha cousa... Eu acordo... Ai, agora perdón. Non, fala. Acordo de ir para unha finca grande. E rifaban un falo. Había que espetar un pau, tapabanche os ollos, dabanche voltas de arredor, e depois ti tiñas que ir... Dabanche voltas... Voltas, e depois a vez atopaba no pau, primeiro atopara. Logo unha vez puseron nunha finca que había un terraplén, e depois iban dicindo, máis adentro. E eu ti, imagino... Pero ti sabes que vemos os veciños todos? Maiores e pequenos ver aquel. E cantes eran as festas así, acordo, pero non maus antigos era así. Atábamos unha corda desde a casa do cura, a rotoral, hasta a panadería de Solina, e aí atábanlle cazolas e tocaba. E atábanche os ollos, dabanche 4 voltas e ti tiñas que romper a cazola que levara algo. Pois aló un halo, levaban un halo, acordo meu cando era máis nena. O halo, respetaban un pau no fondo, e de voltas, e pois ti andabas pola finca, vira pa aquí, vira pa ali. E xuntábase... E pois, o que tocaba o pau, levaba o halo. Tamén así, que vai ese concurso, íbamos todos como se... Pero tamén era un momento, o sea, dentro por lo menos na miña zona tamén facíanse como broma, era unha bromista, sí. Era de, o sea, o mellor facíase cena, era moi típico facer xuntarse moita xente nas casas para cenar, polo entroido e tal. E facíanse bromas entre a xente. Sí, de facer as filloas miña abuela. Sí, botar cousas na comida, na bebida. As filloas botaballe fios. Eso, ese tipo de cosas. Era mellor que dilles así aos veciños, miña tomade raiolas que orellas como ou filloas como estas, nunca as comestes, despois metían allí e despois nos daban sacando os fios. Sí, miña abuela era moi pavera. Na miña casa facíase tamén, ese era moi divertido. Eu unha das veces que fixemos, pero xa non hai tantos anos, en San Pai, e tocoulle a unha señora que non sabía levar as bromas. Tocoulle a adrede, porque un dos que estaba repartindo sabía que no, a esta temos que facer algo porque ela lo daba moi mal. O mellor estaba aí sentada, o mellor sentábase, por exemplo, o meu home, aí onde era, e outro, mira, Indalecio, o mellor sentábase, Antonio, séntate ali que mira non sei que, e desde ali, bueno, Antonio entendía rapidamente, e o outro, con calquer cousa que facía, que tiña unha cámara de fotos, facía que lle facía unha foto, mira, armabas un lío, e xa había movida para un anaco, porque ela levaba mal. Eu conto da filloa tamén. E a que nos facía as filloas tamén nos preparaba 3 ou 4, á parte, para que nos as metéramos segundo, para lle dar a quen... E si, bueno, pois empezamos así, pasábamos moi ben. Ainda pasamos ben agora falando deso. É que agora non hai, na asociación dos veciños, ou as culturales eran as que solían facer esas ruadas. Eu nun ano que levei na asociación cultural da miña parroquia, tamén facíamos as ruadas do Antroido, eran moi bonitas. Así aproveitábamos da xente maior para que tocaba, e contábamos os antroidos deles, e bueno... Pero a xente estaba máis animada que antes. Agora xa non queren que haxa moitas huelgas. Moito individualismo. Hai moito onde ir. Non, que houve os carnavalos non sei onde. Outro vai non sei onde. É moi difícil xuntar a xente para facer unha cousa desas. Pasas moito traballo e ao final mal pago. Moito traballo. Moito. Pásanse moitos traballos. Nós por Reyes, cando empezamos, que non había ainda aquí cabalgata, que ainda non existía no ayuntamento. Pero eu facía na miña parroquia, que eu tamén levei a asociación cultural, eu tamén a facía. Por eso, e nós facíamolo, e preparando os tratores e adornando, ao mellor 3 ou 4 noites, as vísperas na de Caetano, porque ali tiña os cabanotes grandes,
para salir por outro día presentabas un día da aire auga, e bueno, que rompía todo o que había. Pero o ben que o pasáramos nós arreglando, eso non dependía nadie. Eu teño unha anécdota, foi polo 93, sería a primeira cabalgata cando viñera de Suiza, tamén a quixemos facer, puxemos 3 tratores, unhas vigas enormes, todo moi aparatoso. Chegamos a un sitio que non nos pasaban as cargas, todo. Era bueno, no 90 pico, pero para atrás, tiñamos que ter algunha persona desas que nos contara que había, que pasa que vai marchando a xente esa, é o que non queda recorrido. Porque íbamos preguntar antes que comentabas ti tamén que se facían regueifas e tal, porque nesta zona, o sea, tamén se fai moito, non? Aquí fixose moito regueifa. E temos unha regueifeira. Sí, que estaba invitado, o que pasa que traballa, pero Lupe ten a historia que seu abuelo, abuelo ou bisabuelo? Pero ela é nova, Sí, ela é nova, pero ela é regueifa, además ganou agora o premio da regueifeira galega. É moi boa. A ver se conseguimos un día de poder traela aquí. Sí, a seu abuelo era, aquí tivemos... Claro, si pero invitada estaba. Sí. É moi boa nena. Sí. É moi boa. E de feito, cada vez que hai así cousiñas así, ainda a estas alturas sigue sorprendendo, é unha das poucas que ao final xuntas eran e outra mellor de mulleres, porque é unha cousa tan tradicionalmente de homes. Aquí, claro, pero aquí, por exemplo, o sea, ainda que sexan mulleres ou homes, solo hai ela que faga iso? Ou hai máis xente? Ela está dando clases agora de regueifa. De feito, este concurso que houve, había xente de Pontevedra, bueno, era de toda a Galicia. Pero aquí participou en 9 regueifeiros e hai unha muller tamén. Debe ter 60 picanos, 62, 63 anos, que é dai de Buxán. E tamén quedou, bueno, era 9 regueifeiros, pero non o fixo tamén moi mal. Pero, bueno, Lupe ten tablas. Porque Lupe, aparte de ter tablas na regueifa, ten moi bon tono de entonar as cousas. Sí, porque ela tamén foi cantareira, cando día regueifa, día con tono de cantar, de decirche a cousa cantando. E os outros dirán un pouquinho máis, e iso vale moito, no saber contar, e ter o tono de voz apropiado. Iso é como que contos chicos. Sí, ao mellor o chico non ten moita gracia, pero depende que non conte. Pero contos outra persona. Ali estaba o Susur de Xornes, tamén moi ben. Pero eu xa lle dixen de vir aquí. O día que invitei xa a semana pasada que traballaba, pero aí facer a ver se coinciden nas datas que veña un día aquí falar, porque podo contar un pouquiño de... Porque que dixo, o seu bisavó era xa? O abuelo, era o abuelo. É o abuelo, pero para min que é o bisavó. E o pai non foi? Non. Pero o blanco... Era o bisavó, porque o abuelo... Saliu ela logo... Claro, entón era o bisavó. Saliu ela o bisavó de... Sí. Era o bisavó. Sí, pero aquí Coristanco houve moitos regueifeiros. O sea, as regueifas facíanse nas bodas, dicían que eran nas bodas. Nas bodas. Nas ruadas tamén. Tamén, bueno, sí, nas ruadas, nas festas, tal, pero dicían que a regueifa, bueno, polo que comentaron outro día un pouquinho a historia, que salían nas bodas para que lle dieran o pan ou algo así. Verdad, Mónica? Sí, algo así contaron. Sí, que empezaron nas bodas. Que empezaron aí, aí foi aí. Vale, pero que empezou aí, pero que despois que se facía despois xa iba nas, acordo meu, así das festas das parroquias, nos descansos de ir os regueifeiros, iban moito. Eu acordome cando era nena, ao mellor con 9 ou 10 anos, en Xeriña, pola festa que aí sempre, eu desde a miña casa había os árboles ali no campo e as luces da festa, e eu aquilo a min emocionábame, porque eu non iba, pero vío. E acordome unha vez que papá chegou con carro de toxo e a correr, os dous arreglaron e marcharon a correr, claro, eran novos, marcharon a correr para Xeriña que empezaba a regueifa, que eu non sabía o que era daquela, pero quedei así con esas... E non a foches ver? Eu era unha nena, como me iban levar. Ian-te levar, é ver. Pero iban eles correndo, eu quedaba con madrinhas con meus irmáns. Acórdome a primeira vez que fomos a unha verbena, era pequeniña, moi pequena, pero fomos andando, era en Ardaña.
coches non había. Eu fora ver unha orquesta, a primeira vez que vi unha orquesta, impresionou unha cantante aquela, tiña un vestido verde, un vestido verde, con moedas ou bolitas colgando. E eu, para min, cheguei a casa para min que vira como a Salomé. A que nunca vin semejante cousa tan bonita. Chamoume moita atención. Pois eu sempre lle oía a mamá, porque eu, que sei xoven, pero eu tamén quería saber todos os días que había algo, eu sempre... Eu empezaba o lunes a chorar para que me deixaran ir. E seguía chorando, e choraba toda a semana. E acórdame que me dicía mamá sempre que cando era aquí en Santa Marta, a xente collía o día todo festivo e iban para o Cheira ao fútbol. E como non había coches, dicías ti, iba a cartar che de xente. E eu quería ir aos Jaitos. Non sabía, Jaitos, eu non sabía falar. E que Jaitos? Eu quería ir á música, quería Os Jaitos gaiteiros. E eu non sabía falar. Mira que grande era que dixía mamá. Se ainda non falabas e xa querías ir aos Jaitos. Pois eu algo ainda, Jaito, de algo, e eu quería ir aos Jaitos. Pois mira que non sabía falar. E mamá dicíame assim, outra cousa que me dicía sempre, vamos che comprar un pito de barro, tía, había che que ter un pito de barro. Pois non sei por que me querían un pito de barro, porque dis que era como un rapaz, claro, eu... Ti quería marcha, quería salir. Os rapaces aganchaban por un pinarril, eu non quero menos, eu como os rapaces. Se había que radialo o tornarratos do cabazo, Ai, sí. Eu facía tamén. Sabes que é iso? No. Pois mira, ainda estou falando, os cabaces teñen de redor un saliente. Para que non entren os ratos. Para que non entren os ratos. Ti hoxe, se se pon un neno de 6, 7 anos, botas as mãos na cabeza. Eu fixo de pequeno tantas veces e facía morta de medo, pero facía. Pero que facías? Cruzar de redor, o cabaz é alto, o cabaz donde se como aí, e ten a mellor altura de 3 metros. Pero un saliente. Pero se aquilo no ano, tiña un saliento así. E quedaba o suelo 3 metros de altura. E ten esta salida. E eu iba de redor do cabaz así, e facía unha parte moi ben. Todo de redor, sí. Pero apurando, que se non prendía. Claro, pero é que eu tiña que apurar. E chegaba a mitad, e ele entraba no pánico. Pero por atrás non volvía que tiña medo, e viña. Ti sabes que se para matarse. Cantas veces fixen eu pero eso. Pero había moitos rapaces, xa que se mataron unha, non botaron medo. Pero mira, iso era un riesgo moi grande. Ou se van a tan unos, botamos na masa cabeza, ni nada que se mata. No se deixa facer. Ai, non se vai, O meu pequeno... Cólgase só polo tillado desde arriba. O meu pequeno un día ali na nosa horta, pois hai un manolio, a máis unha camelia, están, a min encantan porque están así, dunha maneira, a min gustan, non van aí colocaditos. E ele subiu, estaba lonrido, claro, porque hai uns, bueno, moi ben. E eu primeiro fixenlle unha foto. E despois, como seguíamos xogando, estaba o maior tamén, e isto xa foi hai 2 anos. E ele tiña que baixar, e dixenlle, a ver Martín, vamos! E nada, era que ela dille Roy, Martín, que te estamos esperando, baja! E eu nada, que ela foi, Roy, iba barrándolle, e dille, yo bajaba, pero tengo miedo. E dixo, a ver que te cojo yo, dixo o irmán. Están sempre como o can a malo gato, pero cando hai un problema, axúdanos, como a todos. E daquela foi, eu, Tina, dixo, Martín, pero, sí, para subir non tuve miedo. E eu, pois, mira, baixarei, ensinei, vas baixando, pois aquí un pé, tal, e a abuela, e se me caigo, pois se te caes non pasa nada, pero non caes, e tal. Pero ves, ele subiu. Pero pode ser, vía máis complicado. Eu seguro que algunha vez no Tornarratos ou na ventana que facíamos concursos, meus irmáns e eu, a ver quen saltaba da ventana, en baixo, onde estaba o toxo picado para ir para a corte, saltabas encima do toxo para non te picabas, Se te picabas non te entorabas. Non pasaba nada. Facíamos concursos a ver quen era o máis rápido, a ver, e algunha vez, si que algún medo tiña, pero non quería ser menos, pois ibas. E non chegara protestando onde a paso, non dicía, pe que o fixeches? Ai, non, pero... Non estás agora, que estás agora, pe que saltaches, o lío é outro, que se despois son dos irmáns se chegaba,
tiñas que ti facer o que o irmán mandaba para que non se chivara. Pois daquela díjolle que saltaxe en tal sitio, ou daquela chantaje. O que pasa que, claro, antes é o que falábamos, antes había máis nenos e menos tempo dos... Bueno, menos tempo según se mire, pero... Non estábamos tan protegidos como ahora, non había estas normas de tanta protección, un pouco máis de libertad. Os pais querían igual aos fillos que igual, amor é o amor. O que pasa é que era a vida. Eran moitos fillos e moito traballo. Esa vosa non xa nada, pero nós incluso jugaba a Mariola. Sabes que nos acordame que facíamos campeonatos de Mariola e a ver que saltaba máis longe e tal. E intentamos un día aquí na biblioteca facer a Mariola. E non sabía saltar cos dous pés xuntos, que diste Dios, como pode ser? Máis patosos, eu creo que non podemos, igual somos amigas de outros. Porque se moven, ahora é máis de estar dentro da casa, o sea, salen os nenos, salen moito. E agora é máis electrónica. Claro. Agora é máis dedo. Sí, é menos aire libre. Todo foi cambiando. De xogar xuntos. Hai que adaptarse. Sí, eu creo que antes, claro, menos aire libre. Menos aire libre. Porque ahora, o sea, quero dicir, antes traballábase moito, pero ahora hai unha maneira de organizarse que os pais non teñen tanto tempo para estar fora. Non teñen un minuto. Decimos que antes se traballaba, claro que traballabas moito, moitas horas e moi fuerte, pero agora tamén traballan. Sí. Eu vexo que os pais agora, eu vexo esta nena, vexo a Carmen, vexo a todo o mundo, e sí que se traballa. Que digas, sí, pois vou, estou sentada nunha oficina ou estou tal, pero para min é un traballo grandísimo. Penso que sí, que antes había máis xente nas casas, non era un, era outro, e claro, había xente para mirar polo mirar. O maior xa miraba do pequeno, a nai veaira, pero xa dicía, vai ali. E agora non, é un solo, tal. Sabes que tamén pasaba que ainda este día tuve unha rapaza que ten agora a nai ingresada, a sogra tamén está mal, por desgracia o marido tamén, que ainda é peor. Digo que é peor porque é máis xoven, vamos. E esa rapaza, con 12 anos, marchouse a vivir a Carballo. Con a casa, dormía ali, e, bueno, eso. E claro, ti dis, pois, vale, ela foi á escuela e tal, pero aos 12 anos foi servir. Por que? Na casa non facía falta. Non había moito traballo, e a nena tiña ou iba a traballar ou algo tiña que facer. A irmán xa foi de outra maneira, porque non había máis, non viñan máis atrás, e a irmán xa foi quedando pola casa, xa tal. E daquela sigues pensando para atrás, e digo, cando eu nacín, un señor que me enterei fai pouco, eu sabía que ese señor traballou moito na casa dos meus pais. Pero cando eu nací estaba ali de criado, un neno de 6 anos, de criado na nosa casa, e vivía cerca da casa da nai. Pero bueno, a nai ali había moita pobreza, debían ser moitos, non sei que eu non sei nin os máis que son, pero un neno con 6 anos, hoxe é un bebé. É un bebé. Antes era un bebé igual. Ten a panceta, nunca vistes este? Sí. E botaban esa grasa que carrixa na auga, despois un pouquiño leite. Pero leite de vaca. Da que salía da vaca. Claro, da vaca, sí. E metían, eu era unha nena pequena, teria 4 ou 5 anos, e a min non era que me gustara, pero era cando iba a dormir a casa da miña tia, era que me tocaba. Era ese leite, ca auga e esa da graxa, que non me facía gracia ninguna, un pouquiño leite e sopas. Pois eles era o desayuno que había porque non había leite. Eso tiña que ser forte. Pero había máis casas e facían. Porque non había leite, era unha forma de desayuno. As rixas pasábanas na sartén, botábanas naquela auga, e había o leite bailar entre o aceite da grasa, que dixeu mi madre. Eu, cando iba para ali, non me tocaba outra que tiña que tomar, se quería ir para lá, pero me gustaba un pito. Na nosa casa almozábase sempre caldo, desayunabas. Sí, na miña casa tamén, cando era meu pai e os meus tíos pequenos, tamén, ele sempre di, caldo pola mañá, caldo a mediodía. No, caldo había sempre, era abundante. Cando era así de revices e eso, botaban como facían as papas de caldo.
A fariña. E metían a fariña, A facían o fariña bolo. e a papa de caldo, cando era o caldiño suelto. Iso non, pero Sí, de cantar o caldo pola mañá, a broa, botarlle ali e cocela, ui, para mí son manjar. Ai, o papa de caldo, miña nai Sí, a meu pai pasa igual, meu pai di, mira, o sea, comín tanto caldo na miña, o sea, cando era pequeno, porque comía, era o que había, pois sigue sendo a súa comida preferida. Sí. Que hasta pode facer 30 graus de calor, ou o que fora, pero el... Bueno, eu penso que a comida menos aburra, Sí, a mí me encanta. porque ao mellor comes moitas cousas, pero comes un marisco do día, pero ao final xa non te gusta. Hoxe son máis, eu prefiero unhas lentejas, Sí. que unhas ciganas. Se me dan a escoller para comer ao mediodía, para ti queres calquera clase de marisco ou un plato de lentejas. Un plato de lentejas. Que se pode repetir mellor, porque me encanta. É o caldo. A mí tamén. É unha fabada. Sí, además gusta unha comida... A mí gusta unha comida. O potaje. O potaje. Gusta Pas como meu fillo, podía estar xuntos. Encanta. As patacas en blanco, todo eso. Marisco agora sabe moito, pero recórdame de ir a pesca, ca caixa de sardiñas, e viña algunha cigala polo medio e daban nula para tirarlle as galiñas, eso non se comía. Non os ten pasado. E igual nos percebes, Percebes non se nada, comía, claro. estábase de abono. Os percebes, cando eu era nena, íbamos a Rauxenta, pola beira da carretera, que íbamos cas vacas, porque coches pasaba un de vez en cando. E ao mellor viña o carro cargado de erva, acordome unha vez que había ali unha taberna de Liceo, a ver de quen te chaman, os do Mutilado. Sí, non me Naquela taberna, pois, paraban, e papá tamén conocía a xente toda, ali conocíamonos todos. E acórdome que lle dixeron, Pedro, para, que hai aquí un saco de percebes e estámonos cocendo e tal. E pelearon para darme a mí os percebes, non os quero, mamá nos quería tampouco, nadie os quería, Os percebes eran como... Nin percebes nin cigalas. Eu sei, mangar, o precio que va. Pois eu tampouco dou así tanto. Pero van caros. Pero van... Se hai pomos, pero non... Pero Home, caros sí, van. Espera, a mí non me gusta moito a empanada, a mí gusta a empanada se é de masa de pan, por exemplo, pero eu ora traes unhas empanadas para aquí, e eu, se é hora de comer, se teño fame, se non hai outra cousa, collo un cacho de empanada e como e vou encantada. Pero se hai un cacho de pan con calquera outra cousa, pois prefiero, sabes? Se é... Sí, a empanada gústame se teño fame, e se sei, pois mira, non temos hai nada. Sí, non é Hai unha empanada gústame. A min gústame moito, Pois a min gústame moito a que é feita de masa de pan, que é distinta da outra. Esa sí que me gusta. E ao meu fillo tamén. Despois se queda un trozo, meto no forno, tostas un pouquiño, e isa como... Agora, despois as outras empanadas, as normales, e reconozo que están moi boas e que teñen moito éxito, pero eu, como non paso fame con elas, que gracias a Dios non paso fame con nada, que non quero as filloas, pero aparte deso... Non che gusta? Non. A filloas? Filloas? Ainda hai pouco xente que dice. Pois sí, como todo o mundo, pero a mí non me gusta. No, porque a máis así normalmente sí, que gusta de casi todo o mundo. No. Hasta lle gustan os nenos pequenos. Pois a mí non me gusta. Sabes, hasta os nenos pequenos que fai gracia. Cando a madriña as facía un caldeiro desas e veña facer filloas, e como sabía que eu non as quería, pois a mí facíanme calquera outra cousa, un ovo O follado, o máis gordo tampouco. Tampouco. De que non che gusta máis, que é o freixo este. o freixó, o follado. A mí non me gusta eso. Non che gusta máis. A que chamades? É filloa, pero máis gordiña, O non? follado Bastante é máis máis gordo, gorda, é É filloa. salada ou...? Como? No, É a mesma masa, non é a mesma. Non, Ten que No, ser máis a masa espeso. botalle un pouco sal tamén, Sí. e botalle sal. É huevo, fariña e auga. É auga, Sí, pero é a Má masa... Na miña zona freixo é dulce, é filloa Claro, salada. porque lle poden botar azúcar. Unha vez que se fai, Con anís, fais. Ai, non, No. No, faise Eu fago como a filloa, só que é máis gorda. Pero pode... Ben E máis despois, gordo. así que sale, podes botar azúcar ou Pero mel. non é a masa da filloa. A mí- ou sí? No. Non é a masa da filloa, do freixó.
Eu fago prácticamente como a da filloa. Sí, pero es. Pero máis Aí gorda. bota leite, pero na Máis miña casa gordo. mamá facía... Máis gorda, tens que botar máis fariña porque espese. Pero prácticamente Bueno, leva as mesmas cousas, só que non vai a masa así así quedaba, fina. se está ben a masa, queda todo carteadico. Sí. Moi rico. Bueno, pois eu, iso me pasou unha vez cando estaba en Alemania, pois un sábado salimos de paseo con neno pola tarde, despois de traballar. E cando íbamos para casa íbamos falando, ai, que facemos de cenar e tal. E a Antonio gustaba de freixón, que hai moitos anos que non comía. Na nosa casa non se fai. E dixen, pois podo facelo. E sabedes que cenamos? Unha tortilla. Porque ainda quedaba algún ovo. Senón non sei. Pois empecé, eu nunca o fixera. O freixó. O freixó. Eu tampouco. Empecé a facer o freixó e aquilo foi para a basura. Había ser unha merda. Non é, o sea, se non Diz que non é. non é doa, o sea, No, hai que ser man, eu mamá facía riquísimo, Sí. a mí non me sale. E despois facían ese gordo como unha tortilla, pero coas Sí. rachas do porco. Sí, corrixóns de Os leixóns touciño. finiños. Sí, eso O hai miña que nai teno feito, como unha tortilla así gorda. O que is, pero... Pois mira, Cando tiñan fama comíamos encantados. Lola da Agualada, a da Recarea, como río, a da parrillada, facía por Pascua. Eu non fun ali nunca, pero comín desa tortilla que traía para a sobrinha para San Paio, unha tortilla de ovos así gorda, pero así gorda, sin asajararvos nada. E por adentro todo rexón de todo. Ao meu home encanta. E dis que Ao meu home está buenísima. O que digo eu que non sei como cuajaba todo por dentro, porque era... Teñe que dar voltas na sartén, primeiro movelo ben, Sí, que para se que vayan cuaje. callando. E o meu home que lle faga así, a tortilla o choi ben tostadiño. Eu a veces teño que cambiar o aceite e a grasa, ben que non quede que lo oscuro. Claro, se E quita cambio e tal. Encántalle. E non pode facer fago de Pascua sen invierno. Bueno, fai, gusta. E tamén é porque se comen menos que antes. Antes, se comía, sería algún ovo e No, eu acordo, o último recordo que teño a miña abuela, falleceu cando eu era moi pequeniña. E acórdome dos momentos fillós, facía as fillós estas da pedra. Sí, que nos metíamos a todos fora da cociña, porque claro, se non era gustaballe que o traballo se fora a ver. Que se vira. Estábamos non se É vía. que antes facían, as mulleres antes facían as filloas de noite, mandaban a xente pa cama, porque se lle aumentara o cribo, porque onde había 5 ou 6 allas comían todos. Sí. E di, no, e quedábase cada muller facendo nos fillos toda a Pois eu noite, e acórdome, xente na era cama máis que que comeron pedra, outro. o mío non era E eu tan que máis grande, dará non que se comeran. movía tan grande. Pero non, porque Pois se eu non teño- comias un todo, outros non repartes. Teño recuerdo de madriña, que mamá non facía os fillós, pero madriña, e iba o Manuel de Couto, que vivía unha hora aí, viva a muller que ele morriu, pero iba un lote de xente, estaban ali na cociña, ela facendo, e ao que se cansaban de comer, se quedaba moado, ou como lle chaman, seguía facendo, senón se iban mantidos. Eu teño ese recuerdo. Na nosa casa, comedo, que xa son para comer. Madriña, xa parados. madriña como se puxera as fillós, enchíase de xente. Eu non, eu nunca lle roubei unha filloa. Bueno, porque xa non che gustaba. No, nunca lle... Xa non che gustaba, non te iba a roubar. No. A miña filloa gustame. Además, eu nunca volvín a comer unhas fillós porque eso, que era moi pequeniña, me acordo totalmente que eran as crujientes que se partían todas. Sí, estaban riquísimas cando saben Aí así. en Cuns, na de Pastoriza, fai de pedra, e dis que... Eu tamén a fago na pedra. Pero na pedra. Nin da pedra nin se. Eu fago na pedra, na miña casa. Sí, na cociña, No, pero nesa, aí, Ah, nesa teñen de pedra. As de pedra teñen, para mí, máis éxito, pero non todos teñen pedra. Ti tela pedra. Eu tiño pedra, pero vamos a ver, pedra de ferro. Ah, no, pero hai que nos Pero fai na na pedra. pedra. Na pedra. Eu teño Era un pedra, hornillo, pedra, non sabes, deses grandes, é pedra de ferro. No, pero antes eu acordo. Sí, antes Usábase para... Sí, Claro, na pedra, que suxa. Pero bueno, eu sin embargo,
Prácticamente as pedras que eu conozo verían dúas casas que tiñan de ferro, de pedra. o que distí de pedra, pero as outras eran de ferro, e dábanos moi ben, ese ferro de antes daba moi ben. Pois a criada do cura en Sampaio, do cura que agora está en Santiago, que é maior, e a señora morriu antes de marchar ainda de tiña unha pedra, Sí. e nós cando íbamos moito ali, e ela a quen sabía que lle gustaban as fillas, se vía que estábamos o mellor ensayando, ou íbamos para o catecismo, ou víanos por ali, vindo que estou facendo as fillas. Eu xa non iba así, non, Mercedes, ven que ti facho café. E eu, bueno, daquela aí xa vou. Pero ela estabas facendo nunha pedra. Eu tamén as fago. Encima da cociña de ferro, Como acabo antes, poño os hornillos, teño dúas, fago unha hora ou dúas, ou xa fago, ala, ou que non quero estar todo o día aí. Ao millor non estaba 5 horas tranquilamente. Sí. E veña, eran filloas destas había que que collíalas despois, e non as collías ca man. Agora que lle poñía no brazo. Eran como chapas. A máis con bordados, salmas e todo con bordados.